Costureiriña bonita a aquel pazo foi coser, e no medio da escaleira xa lle deron que facer. A cantiga parece falar do acoso sexual, pero tamén fala de gramática, porque reparen, non di xa deronlle, senón xa lle deron que facer. Así que hoxe imos falar da palabra pazo e avanzaremos nas normas de colocación do pronome galego, iso que é moi importante na nosa lingua. Empezamos. O apelido Pazos ou Pazo é máis frecuente que as variantes dialectais Pacios e Pacio. Estes apelidos primeiro foron nome de lugar, derivado do latín palatium, que en Roma designaba o coto onde estaban os edificios oficiais, e no noso caso designan unha mansión señorial da zona rural. Na toponimia, as formas minoritarias Pacios e Pacio só se encontran en Lugo e nunha pequena parte do norte de Ourense. A liña que separa estes topónimos Pacios, Pazos é unha isoglosa importante, porque tamén delimita as zonas onde se di Cansacio e Andacio, e se cadra pode explicar a antiga dualidade Galicia-Galiza. Pero o mapa dos apelidos Pacios, Pazos ou Pacio, Pazo xa non mantén hoxe esa bella liña, porque atronzaron os movementos migratorios cara as cidades occidentais. Os apelidos permítennos descubrir como se move a lingua galega. Ben falado! Pois a miña filla maior, Albamín, que ten 5 anos, fai as relacións entre palabras dun xeito que ela lle parece moi natural, e, por exemplo, di salpingar en vez de salpicar, porque a auga ten pingas, entón, por tanto, salpinga. Ben falado! Hoxe, felizmente, hai moita xente que se incorpora ao uso do galego e temos que lle dar os parabéns por iso. Mais a colocación do pronome átono detecta inmediatamente se unha persoa aínda está aprendendo a falalo. É sabido que a posición normal do pronome átono é despois do verbo, como en xeral acontece nas oracións simples. Díxome, fíxome, e que nunca pode iniciar unha frase. Dígocho eu, paréceme ben. Lémbrome diso. Parécemo a min. Porén, nas frases que comezan por partícula interrogativa ou negativa, o pronome vai diante. Cando lle lo dixo? Canto che custou? Eu non o sabía, mais xa me informarei. Neste caso, o aprendiz non se confunde, porque o uso cadra co castelán. Compre, con todo, estarmos atentos a que teña esa partícula, porque se non a tiver, o pronome irá despois. Mo preguntas a min, é incorrecto. Ten que ser, pregúntasmo a min. O amor polo galego que implica a decisión de usalo debe chegar á vontade de falalo con corrección. Insistamos na primeira norma. Eicho de dar, queridiña. O pronome nunca debe iniciar frase. Como se chaman os grans que botamos na terra para que nazan as plantas? Sementes. Como se chaman eses anacos de papel nos que escribes cousas para copiar nos exames? É que eu nunca copio. O que di moitas mentiras é un... Mentirán. Ves como sabes? Ollar como voi pro pazo significa ter a mirada vaga e inexpresiva, como dunha persoa que non entende o que está a percibir. Vostedes saben que os bois e as vacas teñen unha deficiencia visual de moitas dioptrías que lles dificulta distinguir cores e que prácticamente ven en branco e negro. Isto contradí a crenza de algunha xente de que a capa dos toureiros é vermella porque iso irrita o boi bravo. O boi bravo ataca o que se move e por esa razón o toureiro move a capa, pero ele está inmóvil. Así que xa saben, ollar como o boi pro pazo, ter a mirada vaga e inexpresiva. Ata outro día.